Bo día e grazas por acompañarnos nesta conferencia de prensa na que imos dar conta, como a cada venres, de novos proxectos, de novas iniciativas para o impulso desta provincia, porque hoxe aprobamos máis de 2,1 millón de euros para o impulso do turismo, do patrimonio, do deporte e para mellorar infraestructuras nos concellos. Ao detalle, concedemos as axudas para actividades turísticas neste 2025, cun orzamento de 80.000 euros, aprobamos as bases de axudas para recuperar e poñer en valor o patrimonio marítimo fluvial da provincia dotadas con 90.000 euros, aprobamos tamén as bases de agrupacións de persoal voluntario de protección civil que ascenden a 100.000 euros. No ámbito deportivo, aprobamos axudas por valor de 525.000 euros para financiar bens e servicios en campeonatos deportivos e para deportistas de alto nivel e promesas da provincia. Aprobamos tamén actuacións en estradas provinciais desta provincia que atravesan os concellos de Pontepedra e Ponte Caldelas e Campo Lameiro por un valor de preto de 900.000 euros. E, como todas as semanas, rematamos co plan Máis Provincia, coa aprobación de preto de 400.000 euros para os concellos de Dozón, Mos e Silleida, ao abeiro das liñas 1 e 2. E xa fora da orde do día, quero darvos conta da gala de entrega dos 5º premios Mulleres no Foco. E comenzamos e facémolo con turismo, un dos grandes apostas deste goberno provincial, que, como sabedes, desde este mércores tamén xestiona o deputado e alcalde de Baiona, Jesús Vázquez Almuiña. Pois ben, hoxe aprobamos a concesión das axudas en réxime de concurrencia competitiva por un valor de 80.000 euros para que 18 entidades da provincia impulsen actividades de carácter turístico durante todo o ano. Mais polo miúdo, estas 18 entidades pertencen a 15 concellos, recibirán achegas entre os 2.200 e 5.500 euros e con estes recursos poderán organizar eventos como xornadas e simposios sobre turismo, plans de desestacionalización, festas conmemorativas, actividades de Nadal, iniciativas de turismo astronómico, festas gastronómicas, rutas e actividades de promoción turística, entre outras moitas, pois tamén iniciativas de enoturismo. Así que seguimos avanzando, damando sector, para que esta provincia continúe a ser un grande referente turístico do noroeste peninsular. E de turismo pasamos agora á conservación do patrimonio, en concreto do patrimonio marítimo fluvial, porque o pasado martes, no pleno ordinario, o Bloque Nacionalista Galego demandaba sacar unha liña de axudas cando era coñecedor de que ese expediente xa estaba iniciado e que estaba para levar a Xunta de Goberno. Así que, como xa dixemos o martes, hoxe aprobamos as bases de subvencións dirixidas a entidades en ánimo de lucro para a recuperación e posta en valor do patrimonio marítimo fluvial da provincia dotada con 90.000 euros. Trátase dunhas axudas que contan con 3 liñas. Primeira, para traballos de rehabilitación de embarcacións tradicionais. Segunda, para aparellos de pesca e elementos vinculados coa cultura marítimo fluvial. E a terceira liña de axudas que é para construcións e instalacións en terra. Vanse a conceder como un máximo de axuda de 10.000 euros, ou 80% do orzamento que presenten. O prazo de solicitude será de un mes, a contar desde o día seguinte á publicación no Boletín Oficial da provincia. E con estas axudas queremos recuperar e poñer en valor os bens que integran o patrimonio marítimo fluvial na provincia de Pontevedra para o seu uso en actividades de promoción sociocultural. Temos un patrimonio único no mundo e aquí estamos, dando respostos colectivos con liñas de axudas encamiñadas a conservar algo que tanto nos identifica e que tanto fala de nós como pobo. E agora imos cunha nova liña de axudas, unha liña de axudas que por primeira vez se pon en marcha, nunca antes na Diputación houbo este tipo de axudas. Trátanse de axudas dirixidas ás agrupacións de protección civil dos concellos de menos de 50.000 habitantes da provincia e que está dotada con 100.000 euros de orzamento. Unha nova liña de axudas que repartirá entre 1.000 e 5.000 euros
entre cada agrupación para que o Servizo de Protección Civil da provincia siga a ser punteiro e de referencia. Con estes recursos en agrupacións poderán adquirir equipos de protección individual, maquinaria, ferramentas de rescate e salvamento, mobiliario para o local da agrupación, equipos de informática, equipos de comunicación e dispositivos móviles, materiais de seguridade viaria inventariable e material sanitario inventariable. O prazo para facer as solicitudes é o día seguinte da publicación do boletín oficial na provincia e remata o 31 de outubro. O noso obxectivo con esta nova liña de axudas non é soamente mellorar e modernizar o material das bases da Agrupación de Protección Civil para que sigan a vanguarda en formación e actuación, senón que tamén queremos recoñecer e valorar o seu traballo e apoiar o seu labor indispensable para o bo funcionamento desta provincia. E imos agora a falar de deporte. Pontevedra é a provincia do deporte, estamos a investir recursos como nunca antes se fixera para seguir avanzando nesta materia. En concreto, hoxe aprobamos 525.000 euros no marco das axudas. Por un lado, para financiar bens e servicios en campeonatos ou eventos deportivos e, por outro, axudas para os deportistas de alto nivel e promesas desta provincia. O detalle. Esgotamos a liña de crédito que ascendía a 120.000 euros das axudas que lanzamos por primeira vez para que as entidades deportivas da provincia puideran adquirir materiais ou servicios para desenvolver eventos deportivos. Trátanse de axudas distribuídas en dúas liñas. A primeira, para adquirir bens como medallas, trofeos, camisetas ou material promocional, sempre relacionado co evento, lóxicamente, e a segunda, para contratar servicios necesarios para a súa organización. Beneficiáronse 146 entidades nesta primeira convocatoria e unhas axudas que chegaron ata un máximo de 1.000 euros. E teño que decirvos que aquí había unha grandísima necesidade, demos cobertura a unha alta demanda e, de feito, recibimos 256 solicitudes, 25 non se axustaban ás bases, pero 85 solicitudes quedaron fora desta primeira convocatoria por esgotarse o crédito. E que fixemos? Pois xa vos adianto que estamos a traballar nunha segunda convocatoria para atender a elevada demanda rexistrada e garantir así deste xeito que todos os clubes poidan satisfacer as necesidades plantexadas. E outra liña de axudas. A segunda. Aprobamos a concesión das axudas por valor de 405.000 euros para 437 deportistas de alto nivel, os de Podán e os de Podán Plus, e para deportistas de alto nivel de base, o Dempo Talento. Trátase da cifra máis alta desde que a Diputación puxo en marcha estas axudas para deportistas de élite, tanto no que respecta aos recursos como tamén aos deportistas. 5.000 euros máis e 23 deportistas de alto nivel máis. En concreto, trátanse de 261 deportistas de alto nivel, 15 deportistas de alto nivel con discapacidade e outros 161 son novas promesas que reciben entre preto de 500 euros e 3.000 euros. E como sabedes, con estes recursos estamos apoiando aos deportistas cunha financiación importante para participar en competicións. Falamos de persoas como Pablo Graña, os irmáns Chamosa, Antía e Daniel, Antía Jácome ou Desi Vila. O noso obxectivo é que todos os deportistas de élite da provincia poidan cumprir os seus soños, porque aquí nesta provincia hai talento dabondo e queremos que todos alcancen as metas que se propoñan. E de deporte pasamos ás estradas provinciais, porque hoxe aprobamos actuacións en vías de titularidade da Diputación que atravesan os concellos de Pontevedra, Pontecaldelas e Campo Lameiro, por un valor de preto de 900.000 euros. Demos luz verde ao proxecto de execución da obra de mellora a seguridade viaria na EPEZ 004 Marcón Pintos a Reigosa, con un investimento preto de 275.000 euros. Esta semana
Mesmo a deputada de Infraestructuras, Belén Cachafeiro, visitou esta estrada provincial que une Pontevedra con Ponte Caldelas, onde vai ser mellorada nun treito dun tramo dun quilómetro de distancia. Vanse a desenvolver traballos de xenamento, mellorado firme e reposición da señalización horizontal e vertical. E tamén hoxe aprobamos o expediente para contratar as obras de mellora da seguridade viaria en 4 estradas provinciais no Concello de Campo Lameiro, cun investimento de preto de 605.000 euros. Trátase da EP 8301 o Couso Armonda, EP 8302 o Couso Agueiros, EP 8303 Igrexa de Fragas e EP 8304 Moimenta Armonda. Neles, que vamos a facer? Adecuar marxes, reabrir cunetas, perfilar os noiros, mellorar a drenaxe, instalar colectores soterrados para a condución das augas, instalar redutores físicos de velocidade a novas barreiras de seguridade e repoñer o firme e a señalización horizontal e vertical. Así que seguimos avanzando unha semana máis con recursos e actuacións concretas para a rede de estradas provinciais que vertebra o conxunto da nosa provincia e co fin claro de que este nas mellores condicións posibles. E rematamos xa cos asuntos da Xunta de Goberno e facémolo como é habitual con recursos dirixidos aos concellos ao abeiro do Plan Máis Provincia, porque hoxe aprobamos un total de preto de 400.000 euros para os concellos de Dozón, Mos e Silleda, ao abeiro das liñas 1 de investimentos e da liña 2 de gasto corrente deste programa provincial. O detalle, a Dozón diriximos preto de 183.000 euros, 78.000 que serán para acometer as obras de urbanización da rúa de acceso ao CIF Pío Cabanillas Gallas e 104.500 para gasto corrente, onde vai poder pagar por servizos como a recollida de lixo e de voluminosos, o mantemento da rede viaria municipal ou servicios de protección de datos, prevención de riscos ou xurídicos. A Mos, destinamos 107.200 euros para a senda peonil en Dornelas, desde Uíes de Mos, e a Silleda, 104.000 euros para financiar íntegramente a mellora de 5 viais municipais nas parroquias de Chapas, Cuadro, Moalde, Castro e Laro. Así que unha semana máis avanzamos no reparto de fondos do Máis Provincia, o plan de obras e servicios máis ambicioso da historia, dotado para este ano 2025 con 48,2 millóns de euros e no que xa levamos distribuídos máis de 44 millóns de euros. E como vos comentaba, fora xa de a orde do día da Xunta do Goberno, quero adiantarvos algunhas cuestións que teñen que ver ca gala de entrega dos 5º Premios Mulleres no Foco. Como sabedes, trátase de unhos premios que a Diputación de Pontevedra pon en marcha en colaboración ca CIMA, que é a Asociación de Mulleres Cineastas e de Medios Audiovisuais, para poñer en valor o traballo das mulleres do audiovisual galego. E igual cos anos anteriores, faremos entrega de 3 galardóns valorados en 5.000 euros cada un, nunha gala que vai a ter lugar o venres 17 de outubro de 2025, no auditorio da sede a Fundación de Pontevedra, que será conducida por Lucía Veiga e que contará coa actuación musical de Guadi Galego e acompañada por Margarida Mariño. Ese día vamos a coñecer as gañadoras desta 5ª edición e que se sumarán as que xa acadaron o recoñecemento, como poden ser Jaione Camborda, Mariana Carballal, Paula Cons, entre outras moitas, como tamén Margarita Ledo. Yo que si vos podo avanzar é a lista de finalistas, estes galardóns, que está integrada por mulleres como Beatriz Leguerén, Inés Colmero, Irene Basanta, Uxía Caride, Andrea Vázquez, Silvia Fuentes, Mabel Rivera, Lucía Estévez, Lucía Veiga, Diana González, Alicia Frances, María Roja, Carmen Méndez, Anxos Fazáns, Ángeles Huerta, Sabela Iglesias e Maica Braña. Así que hai, como podedes ver, moito talento feminino, moitas mulleres que brillan no audiovisual e queremos, con premios como este, poñer en valor a súa traxectoria e amosar unha vez máis que este é un goberno
comprometido coa igualdade. E pola miña parte, pois era o que tiña a ben comentarvos dos asuntos tratados na Xunta de Goberno e, como neste último caso, dos premios que vos comentei fora da orde do día. Non sei se hai algunha pregunta. Bueno, pois non habendo, quedamos emprazados a próximas semanas, se non nos vemos antes. Moitísimas grazas e bo fin de semana.